Seguimos adiante, 11 da mañá, 20 minutos. Isto é Radio Líder Santiago, o que ocurre en Santiago de Compostela e na nosa extensa área de influencia. Está Sara Garea, nosa compañeira de redacción, a piques de ir para a Praza do Obradoiro. Minuto de silencio ás 12, en sinal de dor e de abrazo colectivo, de aperta colectivo a esas familias das 39 víctimas. Bueno, estamos todos consternados con esa traxedia ferroviaria. Pero imos a falar dun evento que vai acontecer o vindeiro sábado, este sábado, 24 de xaneiro, 7 da tarde, no Auditorio de Galicia, concretamente na Sala Mozart. A Gadea, a Asociación Alzheimer, vai celebrar un teatro musical. Hai humor, hai música, hai, evidentemente, estamos en Galicia, habrá retranca galega, e todo pois con fin solidario. Para falar de todo isto, pois temos aquí a varias persoas que nos van a explicar de como xurde esta iniciativa e demais. Un deles é o responsable de comunicación de Agadea, Tania Fuojo, que tamén está... Aí está Tania, aí está en plano, Tania, hola, aí está. Jonás, moi boas, Jonás. Que tal? Responsable de comunicación de Agadea, para aqueles que descoñezan que Agadea, que debe haber dous, sei que existen, que isto de Agadea, e xa nos metemos en materia deste evento. Pois Agadea é a Asociación Galega para a Axuda dos Enfermos con Alzheimer. Apoiamos aos enfermos, pero tamén, moi importante, apoiamos ás familias, sobre todo porque son unha parte fundamental do noso traballo. Estamos presentes en Barbanza, en Santiago, en Pontevedra Norte. Traballamos día a día para o benestar e a saúde das persoas con Alzheimer e outras demencias. Que isto de non estamos tolas? E que pinta Tani aquí? Pois non estamos tolas, bueno, sobre todo gracias a Tania que ofreceuse para colaborar con nós. É un musical solidario. Eu aínda non fun a verlo, pero é unha iniciativa moi bonita. Tania, que sempre colabora con Agadea, bueno, históricamente, desde que estoy en Agadea, sempre colaborou con nós. E agora toca pois un musical que estamos a piques de que se celebre. Moi boas, Tania. Moi bons días. Benvida. Gracias. Benvida a este estudio. Esteveches aí parcillando con Javi Maneiro. Sí, estuvemos aí porque estamos en Ribeira. Eu teño a miña escola de artes escénicas en Ribeira e non nos vemos en Ribeira, vémonos vir a Santiago. É maravilloso o mundo do arte. Bueno, contame isto, que é un teatro musical que ten un montón de ingredientes e que se quere poñer como fin solidario, vamos. Exactamente, non estamos tolas xurde como unha ida de olla colectiva entre o meu alumnado de teatro musical. Temos unha escola en Ribeira que se chama Mimarte, e unha das actividades que se dá é teatro musical, e con este grupo de teatro pois surxiu a idea de facer como unha especie de pequena compañía. Para elas escribín, é inédita, escribín eu esta obra de teatro musical con que hai polo medio tamén cancións, adaptacións con cancións de Queen, de Rigoberta Bandini, de ABBA, pero todo con adaptadas ao fío conductor da obra, da trama. A trama é unha trama, non vos vou a facer spoiler, pero están buscando por Eligio desesperadas. Eligio leva desaparecido 27 días, é un constructor do Barbanza moi reputado. Digamos que ten aí uns vicios ocultos que se irán descubrindo pouco a pouco ao largo da trama, e dará un volco que bueno, non se espera o final como é. Vale. Digamos que é un chamado con moita retranca galega, é un cabaré da aldea. A xente cando sale da obra sempre di que é un cabaré da aldea. É moi sintomática a frase. É desternillante. É un sinsentido constante. É un risa, desde o minuto un, risa. Esa nai que está chorando sempre polo fillo desaparecido, esa nai machista, porque hai aí tamén unha pequena crítica a ese
matriarcado da aldea, ás veces que ainda sigue sendo un pouquiño machista con respecto a que os fillos heredan, as fillas coidan, e que xa naces nun clan, non nunha especie de clan na familia con uns roles establecidos. Entonces é unha pequeniña crítica aproveitar todo para risa. colala pola aí. Exactamente. Como boa nena da aldea que son e vivín esas cousas, pois tamén darlle escaparate a todo iso. Jonás, dis que Tania ven colaborando moito con Agadea, coñecemos a Agadea, sabemos do traballo que realiza non só con esas persoas, senón cos familiares, que moitas veces tamén precisan dese acompañamento e de ir narrando o que se vive cando un lle detectan Alzheimer e demais. Que importante estas colaboracións, que importante é acudir a un sitio para rir axudando. Por supuesto, que é básico e fundamental, e sobre todo, como dice Tania, é un pouco esta mezcla de cultura, pero tamén co apoio solidario, creo que é fundamental, sobre todo, para chegar á sociedade. Xente como Tania e outras persoas que colaboran con Agadea, creo que son fundamentais para chegar a xente e que coñeza non só o traballo de Agadea, pero tamén o arte de artistas como Tania. Tania, como che vai a ti, aparte desto? Porque estás en mil fregaos, ti. A mí, sí. Estás volcada nisto, na academia e demais? Estou volcada nisto. Agora paseime ao segundo plano, saqueime dos escenarios, estou eu facendo que esa xente que soñou algunha vez con ser artista que o poida cumplir. Estou aí por detrás, empuxando duro. A iniciativa de facer, que preguntabas como chegamos a colaborar con Agadea, pois xustamente é porque moita da xente que, moita non, todos os que conforman o elenco de artistas de Non Estamos Tolas, é xente amateur, é xente adulta, xente que soñou algunha vez de pequeno con ser artista, pero a adultez os sorprendiu e levounos a vida por outros derroteros. Pero que teñen aí esa ansia, non? E tiveron un día a valentía de anotarse ás clases, de vir. Entonces, unha vez que tiñamos todo montado, digamos que é como unha especie de volver á sociedade o que a sociedade nos dá, non? Creo que desta maneira eles teñen a oportunidade de sentirse ben riba dun escenario, de ser felices e ao mesmo tempo pois facer felices a outra xente véndonos, ríndonos e sobre todo se podemos colaborar por boas causas como é a de Agadea, pois nós encantadísimos, o sea, temos a alma chea de amor e de gratificación con todo isto. Dicir que en Agadea é tan importante como cuidar os enfermos de Alzheimer, cuidar as familias. Teñen unha escola de familias moi ben organizada, onde tamén teño dado talleres de teatro musical como terapia para os cuidadores, porque moitas veces fálase dos enfermos, pero non se fala dos coidadores. Quen coida os coidadores? Esa é a frase. Quen os coida, quen está con eles, que parece que teñen que sustentar todo. Entonces, digamos que o teatro musical é moito máis alá que coller un aprendizaxe, coller unha formación, senón que tamén sirve para a xente da pé que ten os seus traballos como terapia, para as familias que coidan tamén como terapia, como desconexión, que vai moito máis alá, que hai moito traballo que non se ve e que é todo máis complexo, Jonás, máis profundo. sabes do que fala. Ela, dentro da súa perspectiva, e ti dentro da Agadea, o importante de coidar os coidadores, o importante da afinidade, da empatía, non? Sí, porque o que está contando Tania. Porque o arte é terapéutico e, como dice Tania, pues, na escola de familias e cando fan o traballo diario todas as actividades, unha das formas de cuidar é con arte. É moi importante. O arte curativo, o arte curativo, terapéutico. É curativo. Se me deixas, vou meter unha cuña, por xa favor, que estamos na radio, xa dalle. vou aproveitar. Este é mi momento. Quero facer un chamado a toda a xente de Santiago e arredores que nos este escoitando, que si lle gustan as artes escénicas, se lles gusta o teatro, se teñen aí un pequeno algo que os está chamando e que queren colaborar con este tipo de iniciativas, que é tamén
facendo algo que nos repercute a nós bonito, facer algo tamén despois polos demais, devolvelo, que estamos en Santiago, Mimarte, que é como se chama a nosa Escola de Artes Escénicas, ten a sede en Ribeira, pero tamén estamos en Santiago, no Centro Social e Cultural de Casa Agraria, e damos clases de teatro musical a nenos de 5 anos e de 5 anos para arriba hasta os adultos. Entonces, a partir de 5 anos para diante, todo o mundo, non hai límite de edad. Pódense facer cousas moi bonitas por un mismo e devolvelas á sociedade. Que interesante, eh? Cuña ben metida, aproveitando que tamén están en Santiago de Compostela xunto con Ribeira. A Gadea, as necesidades seguen sendo ou cales son? En que está a traballar? Cal é o día a día? Máis alá de crear este tipo de formatos que axudan a sufragar, hai filacero, despois decimos as entradas son 10 euros, solidarias, un prezo máis que asequible para disfrutar da obra, pero en que traballa a Gadea no día a día, Jonás? En que estades? No día a día temos os centros de día que para os maiores que precisan máis cuidados, e tamén tenemos os servizos terapéuticos que para as persoas que comenzan con síntomas de demencia para traballar un traballo terapéutico, terapia ocupacional para frear a enfermidade. Despois, para as persoas máis deterioradas ou que ten máis problemas, temos os centros de día que é unha atención máis integral durante todo o día. Pero despois, como dice Tania, a escola de familias para os cuidadores, eso tamén é todos os días en moitos concellos sobre todo na provincia de A Coruña, pero tamén en Pontevedra. Entón, o noso día a día é o traballo terapéutico para frear a enfermidade e despois coidar tamén aos familiares que o precisan. Alzheimer. A enfermidade do século XXI. Non sei se tes datos de como está afectando ese gráfico que mostre como o Alzheimer está medrando. Sí. Está medrando a enfermidade. A realidade que está medrando. Está medrando, sí. Aínda non, agora hai moitos avances, sobre todo para, noticia que agora está na investigación, estamos avanzando, pero a enfermidade que está avanzando, moitas persoas que aínda non son tan maiores, xa precisan cuidados porque comenzan coa enfermidade con 50 anos. Entón, é fundamental a investigación. Nós tamén traballamos con CIMUS, con institucións que investigan, porque é prioritario. É importante a investigación, é importante a Gadea en si mesmo. Esas asociacións que moitas veces suplen onde non chegan as institucións e que son imprescindibles. Cantas familias pasarían por este mesmo proceso con maior dificultade, con maior agonía, con maior pena, non sei se é a palabra, se non existise a Gadea. Sí, sobre todo porque tamén temos presencia en concellos moi pequenos, que hai moitas persoas que a maioría das chamadas que temos nas oficinas é sobre todo para información, porque cando o diagnóstico é Alzheimer ou demencia, as persoas están un pouco perdidas. Entón a Gadea é como o primeiro un poquinho de luz, non no túnel, pero ao comezo, e despois como ver como melloran coas terapias, con actividades como esta, como podes cambiar a vida das persoas, o noso maior agasallo. Chegoume este cartel, esta iniciativa, dixen na radio de Compostela, na radio local de proximidade, temos que ter uns minutos para falar da gran cita do sábado 24 de xaneiro a 7 da tarde no Auditorio de Galicia. Decía ben, non? 10 euros as entradas solidarias, hai filacero. Podense mercar nos centros de Gadea. E toda a información e demais. Sí. E depois, con ese aliciente de que as cousas profesionais están moi ben, pero cando o amateur busca a profesionalidade tamén hai un nervio, teñen que estar todos e todas, incluída Tania, bueno, ti non. Eu non estou nerviosa, porque eu como agora, estou ali, eu nada máis que estou ali de anotadora por se hai alguén que se lle olvidou unha frase. Un pouco de dar así O meu traballo será ese día ir, bueno, é moito traballo, porque claro, está o traballo previo que non se ve, de estar ali e todo, pero bueno, agora é como disfrutar, non é como non é tanto que vaya todo correcto en si mesmo. Non, porque pero nunca, cando a xente este no auditorio se lle vai deixar claro que
é un grupo de teatro musical amateur que se fai con un fin solidario, e o que lles vou dicir é que se olvidan dunha frase ou ben que hai un silencio incómodo, que lle aplaudan. Claro. Punto, A xa está. improvisación, E nada sai máis, padiante. que improvisen, que ademais, mira, son todos tan O máis tan cativo artistas. cantos anos ten? O máis cativo que actúe? A máis que A máis. este é un grupo de convivencia interxeracional, Hai o de sea, todo. aquí é o grupo de, entre comillas, adultos, pero hai unha nena de 14 anos. Vale. E a máis maior, non vou decir cantos anos ten, porque ides ver cal é a máis maior, e se digo los años que tiene Remy, después non me quiere máis en la vida, así que non vou decir... De 14 pa diante. Ademais, que importa a edad? A edad é un Sí, número, eso é a verdad, cabeza eso o que verdad. importa. É un grupo grande, vai haber moita Son xente 13 personas en escena. en escena, sí. 13 entrando, personas, saindo, váisenos a grande isto, 13 personas en escena, somos un equipo de 5 persoas en montaxe, dirección a pé de escenario. Sí. Estamos, sí, isto foisenos un pouco das mans. Pero bueno, felices, contentos, eles están encantados de vir a Santiago, están todas nerviosas. Ai, Dios mío, Claro. por aquí imos facernos a Santiago. Pois o mesmo que en Ribeira, o mesmo que na Puebla, o mesmo que en Boiro. Pasalo ben, disfrutarse e ao final eu creo que o público é o mundo en sí, neste contexto social, histórico que estamos vivindo, que cada vez é máis, bueno, Imos a peor, sí. raro, a xente o que necesita é verdad. Entonces eu sempre lle digo, vos, se vos equivocades con verdad, se vos Claro. divertidevos con verdad, porque o público quere verdad. Entón, con verdad, todo estará ao vosso favor. Total, é unha reflexión máis que para todos os ordes da vida, pero tamén para o artístico e demais. Cando hai verdade, é que ao final que vaya todo tan correcto tampouco mola. O sea, falta un lapsus, un algo, tamén mola, ¿no? Darlle un pouco de Non, porque ao fin e ao cabo é ter que soster Que un papel, incómodo. nunca mellor dito, Por ter que favor. soster un papel que Que non che é den traballo un sostible. pouco. É divertido Exacto, tamén, veña, claro. alo. Ainda que sexa por a ver se Tania vai seguindo aquí o rollo ou está despistada. A ver, que teño que decir agora? Os Bueno, gazapos. dígoche tamén a verdade que do que escribín o que é fan o que queran é o que lle dá a gana, pero mellórano. Entonces eso é Vale, maravilloso. Cando ves que o que fixéchelo ti na túa cabeza, a túa ida de olla, é que hai xente que conecta con ese personaxe, que o mellora. A min caise me baba con eles e con elas. É de verdad que non van a ter a sensación de estar vendo un grupo amateur. Non dá esa sensación. O sea, a sensación da xente, o feedback que se recibe é que, buah, pero se parecen profesionales, porque o fan espectacularmente ben. Perfecto, pois estaremos pendentes. É sábado 24, 7 da tarde, 10 euros, hai un Bizum, o 13360, en todas as sedes de Agadea, en Agadea nas redes sociais, escribidelle a Tania Fuego por redes, a Radio Líder Santiago, todos os camiños conducen a encher esa sala Mozart do Auditorio de Galicia, porque como acabades de comprobar nestes minutos, paga a pena. Hai solidaridade, hai emoción, hai nervios, hai teatro musical, hai unha función magnífica e tantas veces cun traballo na sombra que este tipo de eventos é cando temos que respostar, é cando temos que responder. Quizáis non o facemos no día a día, unha colaboración puntual con Agadea, pero acudir aquí e aplaudir verdadeiramente o traballo que Agadea fai durante todos os días do ano coa xente que precisa axuda. Están aí todos os días do ano. E nós temos que estar un día que non lo piden. Eles están todos os días do ano e nos piden que o 24 acudamos ao auditorio e ali estamos. Están todos os días con todo o que Con conleva. todo o que conleva, Con risas, con choros, con llantos, Por con... eso digo. E eles van a ir un día a ver un espectáculo dunha hora e media con risas A aseguradas rir. e ao mesmo tempo aportar, así que é todo beneficio. Bueno, Todo, 100%. Para o que ven, é todo a beneficio, verdade é é que bonito. sí. Vai haber xira despois desto? Que... Sí, Eso. sí que estamos xirando, Ah, temos unha xira solidaria con Non Estamos Tolos, Ah, amiga. no que tamén imos a estar en Rianxo con tamén a favor de Está por aí Agadea. tamén? Ah, mira. En Rianxo cando é o 22 de febreiro, pode ser. É que xa non sei, isto xa Vale, parece a vale. gira de la Beyoncé.
A Beyoncé ao noso lado, Dios mío querido. Non fixo unha gira polo Barbanza a Beyoncé como a nosa. Cuidado, eso é verdade. Cuidado. Imos a estar en Rianxo tamén con Agadea, e Vale. despois o día 7 de febreiro imos a estar no Auditorio de Ribeira, que xa é unha cita ineludible que sempre facemos na Semana do Cancro, sempre facemos musical solidario a favor da Xunta Local do Cancro dali de Ribeira, e despois imos a estar, en onde máis imos a estar? Hai Rianxo, por aquí o apuntador, Ribeira, Ves como fan falta o Boiro, apuntador? vamos a Cando- estar en Abanqueiro, en cando Boiro, estemos pero bueno, que estén atentos ás redes sociales mismo. de Mimarte, que é así como se chama a nosa Vale. escola, que aí está todo, está a xira solidaria toda ben escrita e planificada a favor de quen vai a ser cada gala, pero bueno, importante é que o día 24 teñen que vir a Sala Mozart e que, como estamos con Agadea, se non poden vir a Sala Mozart o sábado, que veñan a Rianxo o día 22 de febreiro. Pois queda dito, queda aprazado. Se non podedes para unha, para outra. Jonás, algo máis que apuntar? No, que... O dixo todo, non? Dixo todo Temos a cita, perfectamente. Poden mercar as entradas nos centros da Gadea, Eso, fila cero. vale. Por suposto, se queren ver o traballo de Tania Fogo e todo o elenco de artistas, poden vir a Santiago o día 24 e apuntarse tamén ao Arte Mimarte. Pois, Tania, o contas con esa paixón que te caracteriza a Gadea, de novo, parabéns polo traballo diario e aquí tedes esta plataforma, tanto para un como para outro, para que en calquera momento que querades decir algo como esta cita, pois me chamades e aquí estaredes. Moitas Moitas grazas. Graciñas aos dous. Gracias. Grazas. Grazas.